Ola, son Marta Fernández, profe da Escola de Arte Pablo Picasso da Coruña. Hoxe vimos a visitar a un exalumno do ciclo de Dourado, David Muñiz. Vamos a ver o que nos conta e que nos ensina. Ola, David. Hola, ¿qué tal? Ola, David, que tal? Canto tempo? Tiña Hola. ganas de vir a conocer o teu estudio. Que tal? Sí, estoy encantado de que estés aquí. Xa era hora de que viñeras, a verdad, que levo un ano neste sitio xa. A verdade que sí. E que che pareceu que te propuxéramos como ponente para Dourado para as xornadas? Pois nada, estou moi contento, a verdade, que contarades conmigo para esta proposta e poder colaborar con vos. Bueno, pois vas a ser o ponente das cuartas xornadas de arte e deseño da Pablo Picasso bueno, agora pasada o tempo, como valorarías o teu paso pola escola e o ciclo de Dourado? Bueno, a verdad que me gustou bastante, máis do que pensaba. Eu entrei na escola porque sempre me gustou o arte, non? Pintar e cousas así desde pequeno, no ciclo de Dourado foi onde podía entrar. Entonces, eu estaba pensando en que iba a ser tema igrexas, santos, estas cousas, bueno, non ten nada que ver, a verdad. Dentro do propio ciclo, pois, coñecín o tema da rotulación e así, que sempre me gustaron as letras, engancheime bastante, a verdade, e desde que conocín eso tuve en claro o que quería, vamos. Para completar a túa formación, obtiveches unha beca Erasmus e marchaches a Londres cun rotulista tradicional, non? Sí, chamase, o seu nome é Jed Palmer, mando un saúdo desde aquí, a verdad. Para mí, pois, foi unha experiencia increíble porque foi realmente onde aprendín todo o que necesitaba para facer este tipo de cousas. Moi contento e a verdad recomendaría todo, calquera persona que estudie algo de arte o recomendaría. O sea, que eso de que os Erasmus ides solamente de festa e a facer turismo que non é a tal. Bueno, eu fun de festa, pero moi pouco, a verdad. Eu ali fun absorber e aprender todo o que me facía falta para seguir pintando. Entón, recomendarías que a xente que fixeres ese tipo de... Sí, recomendaría, unha obligación sería, penso eu, vamos. A escola é un centro de formación, pero tamén está pensado en que vos teñades un futuro profesional con esa formación. Non sei se a ti che valeu a formación que adquiriches na escola para decidir cal era o teu futuro profesional ou xa tiñas claro o que querías e a escola axudou a redirixir ou concretar o teu nicho de mercado ou que... Sí, a min a escola axudoume, como dixen antes, porque entrei aí queréndome, tendo claro que quería dedicarme a algo do arte, pero non sabía o que, e dentro da escola, pois, coñecín o tema da rotulación. Estamos vendo no vídeo de presentación, estuvemos vendo como traballaches nunha peluquería facendo unha rotulación. Non sei se ese tipo de traballos pois son algo que te propoñen de boca a boca, si... Sí, ese traballo, pois, foi de puro boca a boca, a verdad. De outro traballo que fixen en outro sitio, pois, contactaron comigo por eso, porque lles gustou o artesanal e que fora feito a man, o tema do pan de ouro tamén, que é algo bastante orixinal, pois avisáronme por eso. Crees que un traballo tan laborioso, que a técnica implica
ser tan exixente no proceso, valórase hoxe en día ou a nivel xeral, ou crees que solamente aquelas persoas que son máis sensibles con todo feito a man ou este tipo de técnica? Bueno, como con todo, hai xente que o valora e outra que non. Eu penso que hai máis que non que sí. Pero bueno, tampouco a xente coñece moito, non na súa cabeza solo aparece o vinilo, sabe? Non sabe que hai outra opción. E bueno, é o que quero enseñar un pouco, que os comercios e así non só pensen en que só existe o vinilo, que teñan outra opción para poñer no seu escaparate. Mira, e para toda esta xente que nos está vendo e que non saben que matricularse ou que ciclo escoller, ti por que recomendarías que fixeran o ciclo de Dourado? Bueno, eu o ciclo de Dourado e Policromía, a verdade que o recomendaría sempre a calquer persoa que lle guste o arte estas cousas, a verdade, porque abarca mogollón de posibilidades e técnicas que sempre te van a axudar, fagas o que fagas neste mundo, a verdade. Montar o teu propio estudio taller, pois pareceme unha decisión moi valente e arriscada, e sobre todo tendo en conta que é algo artístico e algo manual. Tu veches algunha axuda? Como te estás buscando a vida? Bueno, sí, a verdade que é difícil, pero bueno, non imposible. Eu empecé a realizar traballos así, cobrando o que podía e enseñándome un pouco. E bueno, decidín que necesitaba un espacio de traballo, a verdad, porque traballar con esmaltes e todo este tipo de cousas en casa non se pode. E bueno, quería ter o meu espacio onde traballar e poder realizar traballos aquí cómodamente. Usas as redes sociais só como escaparate ou tamén funcionache como para reclamo, para captar clientes? Bueno, sí, algunhas persoas avisáronme por as cousas que viron en Instagram. A verdade é que tampouco estou moi activo en Instagram. Ainda estou empezando, vamos, teño moito que aprender e moitas cousas que facer por diante, vamos, si quero chegar algún día a vivir desto. O lettering é a arte de debuxar as letras, e a ti esa paixón polas letras venche de moi novo. De onde saiu esa paixón? Bueno, eu do instituto, máis ben, que empecé co tema do graffiti e aí foi realmente onde me empezaron a gustar e a apasionar o tema das letras e todas estas cousas, non? E crees que é máis unha moda, que ahora como está de moda o vintage, o retro, ou crees máis que como unha forma de vida, unha forma de valorar e respetar os lugares, as persoas que habitan, de facer as cousas con calma? Bueno, penso que é máis unha forma de vida, a verdad? Moda podería haber unha pouca máis e oxalá que haya máis moda desto, non? Sería benvido, a verdad. Vale, a técnica do Breglo-Missé é unha técnica que consiste en dourar o cristal, como que estuveches facendo na peluquería. Aquí temos un exemplo tamén. Podemos describir o mellor para que a xente entenda como é o proceso, o que implica a técnica e iso, por que titulaches así a túa ponencia? Bueno, isto como podes ver, pois o meu proxecto final ten este nome polo feito de que é como algo olvidado, que se quedou no olvido, non? Por eso decidín facer o proxecto con este nome. Claro, porque os rotulistas en España desapareceron co vinilo Sí, se podería dicir que sí. bueno, rotulistas, sobre todo americanos de Reino Unido, pois foron os que empezaron a recuperar esta técnica.
Sí, no Reino Unido, sobre todo, sí que está un pouco máis de moda e lévase máis que aquí, a verdad. Por eso decidín facer as prácticas en Londres, porque polo que vin por redes sociales e así, pois había bastante xente que se dedicaba a eso e tal, e por eso decidín ir a traballar ali con O mellor alguén. tamén porque non se perdeu o que había, porque foron capaces de manter en bo estado e vivo esa arte que quedara, non? Igual aquí pois vemos moitas veces rótulos polas rúas que están empapelados con publicidade ou que están esquecidos nun almacén e que non se lle dá o valor que realmente ten. Por que eles son máis conservadores de todo en xeral? Porque aquí, en España, non solamente en Galicia, hubo un momento en que se rompeu co pasado, todo de antes non valía, era unha merda, había que tirar, moitas casas se tiraban cousas mobles de madeira, antigos, macizos e tal, desgracianse agora facendo intervencións, sabes, con chalpengue e non sei cuánto. O sea, cando no norte de Europa, sobre todo, o sea, se lle ten un respeto absoluto a todo de antes, é que todo o contrario. Por que? Porque aquí a guerra civil afectou, o sea, a xente non tiña recursos, entón a xente, cando puido comprar algo, claro, todo de atrás lle resultaba como algo lle recordaba o pasado que non quería revivir, quería prosperidade, quería mellorar, entonces descuidouse, abandonouse, incluso desbotouse todo o que recordaba antes. Cando en outros sitios que non pasaron por esas penurias, todo o contrario, todo o mundo quere guardar esos recordos que, aínda que non teñan un valor material, pero que sí que teñen un valor sentimental ou o valor por quen foi feito, como foi feito, coa técnica coa que foi feita. Sí, sí, completamente de acordo, a verdad. Eu algo que vin en Londres foi que coidan moito o tema de os escaparates, intentan tocar o menos posible dos comercios, non sei. Que respetan moito Vin o que moita hai. diferencia, sí. Si, a verdade é que temos moito que aprender, e sobre todo de intentar recuperar o que aínda queda. Sí, exactamente. A día de hoxe, aínda pa aquí en Coruña mesmo, aínda queda algún rótulo bastante antigo. De feito, teño aquí un cristal que é de fai 100 anos, que recuperei porque conseguino por un colega, no, de Coruña, que mo regalou. E a verdade é que sempre ando fijándome en ese tipo de cousas ou Claro, por así. exemplo, ti usas referentes locais cando deseñas algunha tipografía, algún lettering, ou os tes aí almacenados e os vas guardando para cando che sirvan de Sí, inspiración? solo ter fotos un pouco de todo. Cando estuve en Londres, pois sacaba fotos a todas as rotulacións que veía. Aquí tamén, aunque non haya tantas, pero sí, solo guardar todo o que poida, todo o estilo de letra, porque me pode axudar calquer día. Non sei, podes contarnos o mellor en que consiste realmente a técnica para que vexan o paso a paso e se entenda mellor pois o traballo que implica a técnica? Pois aquí o primeiro que fixen foi a liña que está en dorado. Utilicei o boceto real que ves aí arriba, pois puxen o diseño por a parte de diante e pintei todo por detrás, empezando pola liña, despois fixen o recheo das letras, os 3Ds, os bloques estes que ves aquí, acabando polo fondo. Despois tamén dinlle unha capa todo por detrás para protexer toda a pintura, así. E bueno, ainda falta
comprar o marco para poñer aí. Unha das ventaxas de rotular con pan de ouro é o reflexo da luz, como incide en el, que non necesita unha iluminación directa nin artificial, senón que a propia iluminación natural fai esos brillos, esos reflexos que o fan de algunha forma ser unha rotulación sostible que non necesita nada Sí, artificial. claro, antiguamente usábase o pan de ouro e eso porque era a iluminación que había, non había outra cousa, entonces utilizábase eso para alumbrar e chamar a atención do negocio. Bueno, pois xa para rematar, que o que che gustaría estar facendo ou a donde che gustaría chegar? Bueno, a mí o que me gustaría, pois, sería acabar traballando nesto, non? Ahora mismo, pois, estou traballando noutra cousa, pero isto nunca o deixo de lado, sempre estou aí facendo algo, por moi pouco tempo que teña. Bueno, no futuro, pois, espero poder irme outros meses para fora e seguir aprendendo. Tamén teño que traballar un pouco o tema das redes sociales. A ver, que penso que é moito tempo e necesito bastantes cousas porque é algo como olvidado, como o que representei aquí, é como que teño que empezar de cero, non? A organizarte, máis que nada. Claro, como enseñar a xente, aprender cousas, como quédame moito por aprender aínda e moita información que... Bueno, eu creo que máis que aprender, ensinar o que podes chegar a facer. Ou que... Bueno, sí. Tamén ensinar que a xente vexa que... Todas as posibilidades Claro, que as podes posibilidades que ten ofrecer. o abrir un negocio ou un local. Bueno, David, pois nada, agradecerche que aceptaras a invitación bueno, tamén darche as gracias por seguir loitando por esta profesión. Nada, gracias a ti, gracias á escola por contar conmigo e poder ensinar isto. Animo a toda a xente a que se matricule no ciclo de Dorado. Tamén animo a que xente que lle poda interesar isto, que está invitado aquí, cando queira. Podenme buscar en Instagram, por exemplo, letra _Davi, aquí nos vemos.